Pero é que como este eu creo que non me recordo de... Chegou cerca das casas. Claro. Entonces estábamos aí. Eu non sei que hora sería, Ramón. E xo o lume viña aquí casi encima. Isto estaba cheo de fume, cousa rara aquí no eso. A min picaban os ollos. Entonces, os nosos fillos están no Carballiño e chamámoslle e viñéronos a levar, porque somos moi maiores e que facemos aí? Claro. A casa está aquí. Dixémoslle, o meu home non se quería ir por estar cerca das cousas. Hombre, primeiro é a vida, logo, pois o que sea. Entonces desalojáronnos, non? Sí, o sea, as autoridades non nos dixeron desalojen. Foi nosa iniciativa. Porque, en realidad, aí respirábamos mal. Puxemos mascarillas, pero logo leváronnos para lá. Aquí non só nós pasamos medo, pasou medo os poucos que somos na aldea, moito medo. E despois, cando nos pareceu que xa aquí non estaba con tanto fume, volvéronos a traer os fillos para aquí. Estás fumagando aí. Eu non sei. Sí. Como non íbamos pasar medo? Pero moito medo, porque somos moi maiores. Esta señora xa ve que non é moi maior, pero teñen a mamá aí que non se move para ningún lado. O meu home, gracias a Dios, móvese, pero con dificultad. Entonces, como non íbamos pasar medo? Agarramos medicamentos e leváronos os rapazes os fillos para Carballiño. E cando volveron? E que hora sería cando volveron? As 11 ou... Onte ás 11? Sí, máis ou menos. As 11 da noite? Sería máis ou menos as 11 da noite, as 11 ou as 12. Porque o meu home quería vir para aquí e já acabou. E xa estaba a situación máis controlada? Máis controlada. Ademais, falábamos por teléfono a xente que estaba aquí, que xa non había tanto fume, que era máis peligroso tanto para un como para outro. Agora non temos línea de teléfono. Estamos sin línea de teléfono. Sí. Quen sabe desde cando, non sei. Pero, bueno, peor foi o medo e a angustia que pasamos todos. Vímolo aí moi cerca. Vímolo non, moi cerca, e pasou e xigeu para o outro lado. Eu creo que eso é o que te podemos dicir que é... Nunca se viron noutra igual aquí? Viven aquí desde toda a vida? Sí. Foi o maior incendio. Hai moitísimos anos que xa houbera un incendio bastante fuerte, pero é que como este vímolo xa encima das casas. E aparte que se respiraba moi mal aí. Non se respiraba máis que humo. Claro, non, o meu home en tratamento para o corazón, tratamento para os nervios, nin siquiera coas mascarillas non podíamos seguir aí. As casas cerradas, que mandáronos cerralas, tiñámoslas todas cerradas. E debemos vir, eu non te podo dicir con certeza, pero sobre as 11 da noite ou 11:30 ou así. Queríamos decirlle ao rapaz que nos trouxo, xa nos trouxo, decirlle que estábamos ben e xa non tiñamos liña de teléfono. E seguimos sin ela. Bueno, pois a ver se esteve maior, que parece que sí. Non houve ningún daño, non sabedes que... Non, gracias a Dios, nin as casas, que prendeu nunha casa que está deshabitada, está xa medio caer, prendeu o lume, pero apagaron-no. Un guardia civil douse conta. Sí. É que aquí había máis medios para axudar cos poucos veciños que somos poucos e vellos. Claro. Moitas gracias. Moitas gracias.